técnicamente, non hai que facelo técnicamente, pero técnicamente os concellos son administración do Estado. Ás veces o digo porque o Bloque Nacionalista ten unha discrepancia con nós, non? E mesmo, pois ás veces eu creo que erra, non? Porque confunde dous planos. Hai un plano que é o plano de xerarquía, é dicir, que hai unha parte que está por enriba da outra, é dicir, pois como que a Xunta, non? Está por enriba do municipalismo, por decirlo groseramente, se me permite. E hai outro principio que é o principio da competencia, e que non ten que ver a xerarquía, senón que a competencia está ao mesmo nivel, é dicir, que uns teñen unha competencia que non pode ser invadida por os outros, pero estamos en pé de igualdade, non? Entón, eu creo que erra na súa posición teórica o Bloque Nacionalista Galego, e así a onde vou o discuto con eles, porque realmente eles sí que configuran o municipalismo como unha acción política de segunda, e mesmo, ademais, como sabedes, son profundamente centralistas. Eles, toda a súa filosofía política a centraliza, obviamente, na Xunta de Galicia e con certo desleixo hacia unha administración que consideran menor. Obviamente, técnicamente, no Estado español, no dereito administrativo puro e duro, os concellos, o conxunto de concellos do Estado español somos Estado, estamos en pé de igualdade, isto xa o temos que saber que é así, e, por tanto, non temos que ter ninguna tutela sobre ninguén. Temos as tutelas que nos otorga a lei, é dicir, estou pensando, por exemplo, que a aprobación definitiva dun plan xeral ten que estar aprobada pola Xunta de Galicia, pero temos as tutelas que nos marca a lei, pero estamos en pé de igualdade. Pero con todo e con eso, Esquerda Unida temos unha posición diferencial porque queremos, como vos decía, ter de pleno dereito novas competencias. É dicir, Esquerda Unida sabe que os concellos, si queremos, somos capaces de crear emprego, pero como isto é unha obviedade, para ser capaces de facer isto, temos que ter esa competencia e, por suposto, temos que ter unha ferramenta imprescindible, que é a financiación. Esquerda Unida sabe, e así o defende, e esta é a polémica política que temos con o PP que vos vou a contar, pero xa co PSOE, co Bloque e con outras organizacións no abano do Estado español, sabe que os primeiros en detectar moitas das aberracións que se están cometendo, por exemplo, no conxunto do país, pero da man dos concellos en temas medioambientais, non somos conscientes que o que nos faltan son as competencias para poder emprender con certa rigurosidade as accións no abano medioambiental. Hoxe temos unhas pequeninas, pero logo temos moi poucas. Xunto con, por suposto, a nova financiación que xa vos digo que estamos pedindo no día de hoxe o 33%. Sí que quero aproveitar para facer unha denuncia, é dicir, que levamos toda, dende a transición democrática, se leva falando da segunda descentralización e se leva prometendo, ben porque goberno o Partido Socialista, ben porque goberno o PP, agora goberno o Partido Socialista. Si seguirchedes todo o debate respecto da financiación autonómica, nos quedaba certa esperanza porque o presidente do goberno, o señor Rodríguez Zapatero, prometeu a esta organización política, pero prometeu, que é o que é máis importante, a FEM, é dicir, a unha institución no glosario dos municipios españoles, prometeu que por primeira vez, despois da transición democrática, se iba a discutir conxuntamente a financiación autonómica ao mesmo nivel que a financiación local, é dicir, que por fin parece que íbamos a abrir dunha vez por todas o debate público e, sobre todo, o máis importante, íbamos a poder prestar servicios de calidade, íbamos a, por fin, deixar de endevedar os nosos concellos e, ás veces, incluso, de sacar de irregularidades, como están pasando algunhas veces no Tribunal de Contas, aos nosos concellos. Pero certo de verdade é que isto foi unha promesa do señor Rodríguez Zapatero, que, como sabedes, se tedes certa atención do que está a pasar na prensa diaria, foi incumplida unha vez máis polo Partido Socialista. Nos estamos a exixir o mesmo, o que dixemos, que somos Estado exactamente igual, que queremos que unha vez por todas e da man da financiación autonómica se trate a gravedade dos problemas da financiación dos concellos dos municipios en Galicia e no conxunto de España, e que, en definitiva, ademais, creemos sinceramente que vai a sair reforzada seguramente a cidadanía pola mellora dos servicios públicos. E xa vos adianto que estamos radicalmente en contra destas, a veces, propostas erradas que o Partido Socialista puxo en riba da mesa. Estou a falar, en particular, do plan E. En primeiro lugar, porque é un plan
como sabedes que non é competencia, non debe ser competencia dos nosos municipios, é dicir, non entendemos moi ben porque o Goberno Central o fixo, non, a modo de proba, investiu 8.000 millóns de euros, que é unha cantidade significativa, parece que a modo, non, con unhas condicións casi leoninas, como non vou explicar, se queredes despois as vemos, non, pero pois con condicións leoninas difíciles de cumplimentar, porque teñen que estar aprobados os proxectos e ademais executados antes de decembro deste ano para ser capaces de recibir a financiación que se nos prometeu, pero sobre todo por unha cuestión evidente, de que nos entendemos que o Ministerio de Economía se está inhibindo das súas funcións. É unha competencia do Ministerio de Economía, non é a competencia dos municipios do Estado español ser capaces de levar adiante esas propostas que ademais se fan de modo complicado e ademais enganando a ciudadanía, porque como todos e todas sabedes, seguramente calquera que pase por calquera concello de España, e me atrevo a decirlo así, somos conscientes de que o plan non está sendo capaz de xenerar emprego, é todo mentira, e ademais o pouco emprego que está xenerando o está precarizando, é dicir, estamos en condicións en Galicia, hasta os sindicatos están saindo na denuncia de condicións non solamente precarias, non ás veces ilegais do que se está a facer. E ademais, despois, como as condicións son leoninas polo propio decreto que se puxo en riba da mesa, nos dubidamos ás veces das preferencias coas que se están investindo cartos públicos no plan. É dicir, vamos a facer un balance, cando remate o ano vamos a facer en Esquerda Unida de Galicia e en Izquierda Unida Federal, e, bueno, que hai denuncias de mesmo rúas que estaban xa arranxadas, pero como realmente os concellos non podían deixar de perder os cartos, volven a arranxar as mesmas rúas, volven a arranxar as mesmas fontes, é dicir, que, en definitiva, non se está paliando o problema sustancial que teñen os nosos concellos no país. Por lo tanto, primeiro, reivindicar o municipalismo, reivindicar competencias novas para os nosos concellos e, por suposto, financiación. E non nos vamos a cansar de facer. E, ademais, non queremos entrar no xogo do PP e do Partido Socialista. En segundo lugar, pular por un modelo de financiación completamente distinto. Supone que nos días anteriores xa falaste desta cuestión, pero obviamente nos temos unha proposta propia en nome de Esquerda, de Esquerda Unida, e en nome da Esquerda tamén diferente dende os ingresos e tamén, por suposto, diferente despois dende os gastos. E de que estou falando? Pois, obviamente, nos queremos, e así é posible, facer unha proposta tributaria diferente no campo dos ingresos a que están plantexando habitualmente as formacións políticas do noso país. Estou falando claramente da FEGAM, que o PP, Bloque e Partido Socialista. A primeira é, nos queremos introducir a progresividade fiscal tamén nos nosos concellos, e o decimos así de claro. Así de claro. Queremos introducir, ademais, e queremos que a salida, novas figuras tributarias. Temos un señor neste país, temos a sorte de telo, e eu ademais me sinto orgullosa de que clave casi no deserto, que é Xaquín Álvarez Corbacho, un profesor, creo que dos mellores que temos no conxunto do Estado español, falo da financiación municipal, que leva 30 anos de democracia reivindicando justamente isto. Nos defendemos a creación de novas figuras impositivas nos nosos concellos galegos. Obviamente, da man de que, de algo moi tan sinxelo como o seguinte: hai no Estado español 1 millón de vivendas baleiras. 1 millón de vivendas baleiras. En Galicia, non sei se o sabedes, concentramos 300.000 dese millón de vivendas baleiras. A cifra non é pequena, a cifra é grande. Esquerda Unida o ten clarísimo. Queremos que se graven as vivendas que estean baleiras. Así de claro. Fomos capaces, no pasado mandato, de negociar co Partido Socialista en España, nas Cortes, justamente a introducción dunha emenda que decía exactamente isto, de tal xeito que o problema que tiñamos os municipios e era que non estaba recollido na lei, pois no día de hoxe xa está recollido na lei. E eu vos pregunto cando os concellos galegos coñecedes que teñen esta figura tributaria na súa porta, na súa casa.